Pablo, solo de ver o traballo que hai que ter doimo o lombo. Sí, Que che parece? Que me doi o lombo de ver tanto traballo. e a min os brazos. Verdad? Sí, Cuántas horas hai invertidas aquí? unhas poucas hainas. É como empezache? Cando comprei o torno xa tiña 30 anos. Entón empezache tarde. Sí. Como foi a túa infancia, Pablo? Ai, a miña infancia foi dura, dando voltas para chegar a algo. Que fomos 22 homes xuntos desde Lugo a Francia e chegar a lo sin saber buscar que comer. Nin o idioma? Idioma. Idioma, sí. Eso sí que era algo serio. E agora queixámonos de vicio ás veces. Como ves o mundo tú agora, Pablo? O mundo eu agora vexo bastante mal porque me recordo do que me pasou. Ai, sí, os momentos que estamos vivindo lévante ao teu pasado. Claro. Os galegos na emigración estamos ben vistos. Por qué? Bueno, eu non sei por que noutros países, en algúns países din que non, noutros... Eu creo que o galego sí, porque cando fomos fora a traballar, íbamos traballar, non? Bueno, eu digo que sí, porque todo o que vai, por algo vai. Eu recórdome que os 2 meses eu xa mandei cartos para aquí, Os pais. á muller, a máis que deixei con un fillo con meus tíos. E miña tía, que nos criamos xuntos, xa deu en chorar. Pero como manda tantos cartos? Roubaríos. E dixo o meu tío, muller, el non roubou os cartos que cantos anos levamos xuntos e nunca se soupo que collera unha peseta. E non vai facer eso aló. O que pasa é que, pero non podo ser ganar tantos cartos. Miña tía Felicita, que ainda está aí. A tía Felicita é a que ten un acebo bo. Sí. Eu a mellor hoxe ainda yo corto. Tes unha machada boa aí. Ter machada? Ten. Despois falamos deso. Sigue. Resulta que po outro día era a feira nas Pontes. E dixolle o home de miña tía, dixolle a miña muller, Dios los teña no ceo os dous, dixo, imos mañá os dous á feira, a ver se hai unha becerra e traémola con os cartos. E foron. E meu tío tiña un irmão tratante de vacas, compraron a becerra. Cor diñeiro da emigración que tú ganaches. Claro. Das a coincidencia que a becerra tuvémola aquí neste mismo local, non sei canto tempo. Moi boa foi, Dios. E eu, claro, E acordaste do nombre da becerra? Lucera. Xa me imaginaba eu que te ibas a acordar. Lucera. Ai, non me acordo ben. Emocionaste? Sí. Por qué? Recordos. Emocionarse é bo, Pablo. Sabe Dios que é. E li botei 2 anos. De botar 2 anos xa me pareceu que ganara abondo. E vin para aquí. Estuven aquí, tal, pero logo acabei os cartos e aquí non se puñía a cousa ben. E veu un primo meu e dixo, me cago en talo, vente comigo, que chamo o meu irmão, que estaban en Suiza. Dixo, que falo co patrón e que che mando o contrato. Bueno, pois vou. Pois, en 4 ou 5 días veu o contrato. E fuche. E fun con el. A migración foi moi boa. Daquela, ainda será hoxe, que non sei, pero daquela deu-nos cartos, e deu-nos traballo, e deu-nos moitas penas, porque, oi, o non saber falar, nin saber que che dicían. Porque, como a min, todos os que fomos,
E íbamos 22 homens xuntos, non había un que soupera unha palabra. E quantos anos ten ese torno? Ai, os anos que ten, máis que min, supoño, Tú tiñas 20, non? 20 anos. Sí. Ai, eu daquela xa tiña... No, digo hoxe, ter 22, 20 ou 22, tú, hoxe. Hoxe. Eu, Sí. 85. Ah, eu botabache 22. Sí, Vouche facer dous tratos. sí. Creo que un non mo vas a aceptar, pero ao mellor outro sí. O primeiro é comprocho o torno. Comprocho, vendermo o torno. Vendo. Ah, bichos, pensei que non mo ibas a vender. Ai, bueno, pero eu agora vendo porque eu agora traballei abondo con el. Pois mira, eu non sei, eso era un farol, vale? Porque eu, é que non me colle no coche, os. Entón facemos un... Nin se pode o coche con el. Nin se pode o coche con el. No. Entón facemos unha cousa. Como se chamaba o teu mestre de torno? Generoso. Era generoso. Os profesores normalmente son generosos. Aparte, neste caso, chamármese generoso. Fagoche outro trato. Enseñarme a andar co teu torno. Eu ensiño. Pois imos. Ala, Pois veña, vamos. vamos. Veña. Grazas a persoas como Pablo, que nos deixan entrar nos seus fogares adicándonos o seu tempo e sabiduría, están conseguindo que a webserie Arrieiros Somos faga unha aportación ao noso patrimonio histórico sen precedentes. Cada conversa, cada capítulo, cada momento fanme feliz. Feliz de poder devolver un anaco de tanta gratitude ao noso. Felicita, veño, que che traigo aquí. Este é un turista que quería falar contigo. E lo que facías? Estaba lendo. Ah, moi ben, moi ben. E logo como veu contigo. Porque me encontrou aí embaixo. E pois fixeche ben, traguilo, deu-me ben. Porque non atinaba co sitio. Claro. Ai, pois, vírtevos. Invitarnos a algo. Sí, Moi ben. Invito-vos a tomar o café. Pois agradecemos. Para min gustaríame saber algo da túa vida tamén, contarmo. E eu tamén me daría gusto saber quen eres. Pois eu son un titiriteiro que me gusta aprender de mulleres como a ti. Pero como ves co meu sobrinho, vírtevos. Eu tiño que ir aí unha viaxada. Bueno, pois el que veña, Ala. E tomar un... Pois vémonos despois, Sí, entón. máis tarde. Veña. Ala, Pois veña. alégrome de conocerte, E Felicita. eu a ti tamén. Queres ver que collín confianza contigo? Alégrame. Estamos mirando o lume, Que compañía fai. verdad? Collín confianza contigo como se nos víramos de toda a vida, Pois acabamos de conocernos. verdad? Que bonito, Que bonita é a amistad, verdad? que bonito. E tú escoitache falar de Pepa a Loba? Pepa a Loba era unha muller que tiña taberna. Eu sei que era moi disposta. Tú tamén eres disposta. Moito non, pero atrevida. Atrevida. E dicían que Pepa a Loba roubaba aos curas e aos caciques, non? Pois dicíano, pero quen foi ver? Tamén tes razón. Quen foi ver? Para saber as cousas hai que velas. Bueno, pero hai xente que sin velo cree. Esa é a fe. Ai, sí, A fe. claro, pero tamén lle poden botar a un culpas que non as ten. Tamén. Tú ter fe En Dios. e non o biche. Eu, lo menos, creo que hai un ser divino. Tú crees? Eu creo. E terlle medo á morte. Non, Dixéchesmo rapidamente. porque penso que vou para xunto Dios e os meus seres queridos. Tu tes medo á morte? Eu sí. Sí, pois eu non. Pois eu sí. Teño medo á morte. Quantos anos tes? Cantos che parece que terei? A ver, Pero a ver, Felicita,
A ver, A entrevista estou na facendo eu. Eres galega, fagoche unha pregunta e responderme con outra. Ti ter 79. 79. 90 cumplidos. Por non se che botan. Verdad que ainda parezo joven? Moi joven e tes unha sonrisa moi bonita. Agora non, porque vai un moi viejo. Tú cando vayas xa velliño, non és como hoxe. Quixera eu verte. A vellez é triste. Bueno, é triste e guapa, que chega un a ser vello. E se morre un de novo, entón ainda é máis triste, porque morre moi axiña. Mira, a vida din que é un tango. Tú sabes bailar o tango? E tú? Ai, quen quixera. Que lle dirías tú cando te vira a xente? Que che gustaría que pensaran de nós, desta conversación? Mira, hanche dicir moitos. Foronche cabo desa parva. Sí, sí. Mira como non viñeron cabo nos outros. Ya outros dirán, foron ao cabo desa lista. Ai, de lista nada. Por qué? Porque todo Dios quer ser máis. Estamos nun mundo que... Nun mundo moi malo. É porque somos tan malos ás veces, Felicita. Porque pensan, mira, e máis da maldad non ven nada. Hai que ser buenos na vida. Porque o que é bon din que vai ao cielo, e o que é malo ao inferno. Tu pensas que hai inferno, rapaz? Eu penso que se o hai non quero ir el. Ai, eu tampouco. Gústame quentar os pés, pero non que me queimen o corpo. Que non che queima a alma. Unha cousa, e tú vives sola. E non de Dios. E como levas a soidade? Como levas a soidade? Moi ben, moi ben. Acostumbracheste? Ah, Jesús. Hai 40 anos que estou sola. Bueno, 40 anos, porque tuve outra parexa. Tuveches dúas parexas. Sí. E trataronte ben. De lo mejor del mundo. E vives tú, a túa galiña... A miña galiña, 3 gatiños. Bueno. E cando te sintes sola, que pensas? Teño os veciños moi bons. Moi bons. Pois aproveita, pero aproveita para mandarlle uns mensajes aos veciños. Para o día que te vexan, dalle as gracias ahora. Por que lle darías as gracias? Mira, son moi bons para min. Se non ven fumear, xa veñen ver a ver se me pasou algo. E sempre miran se me ven. É verdade. Son moi bons para min, moi bons. Alegro. Moi bons. E teño tamén unha familia boa, que me queren. O Pablo faloume moi ben de ti. E ten un fillo que é o que me leva onde me fai falta ir. É o can da carvacas, o que ten as vacas. Diego é o que ten as vacas. Sí, son bons para min todos. Son boa xente. É verdade. Entonces ainda non che me sinto tan sola. E tú que dicías que che sonaba a miña cara xa? Sí, moito. Cando te vin, dixen, esa cara me suena. Sí, ou outra igual. Porque din que sempre hai 2 dobles. Será verdade? Eu ou outro igual ou tú, que te teño visto.
Será na televisión, ao millor. Televisión non che teño. Ai, non tes a televisión? Non, estuve en dúas, pero como non oio, ou terlle moito volumen, e han dicir, esa muller está loca. Parece unha discoteca a casa. E mira, xa son as 7. Xa son as 7. Empezamos a 1:30. Moito vagar traguetes, Dios mío. Sabes? A nós nos gusta traballar, vivimos do cuento. Eche verdad. Por que te ríes? Cantos se engañan coa verdad. Por que eu dixe eso? Que? Por que dices que cuantos en... Porque hai moitos que digas. E xa estamos cansados de parolar. Se acabou. Mira, fai unha cousa. Dime. Rezámoslle un Padre Nuestro. E por qué? A min apetece ahora rezar un Padre Nuestro. Eso se estuveramos rezando en defunto. Pero tamén podemos rezar pola vida. Pero a vida é ache igual que recemos que non. Achese la misma. A ver, Pablo. A ver, e na mesa nada. Un café. Un café logo. Que? Ai, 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 querida Felicita. Cada frase túa é unha homenaxe á sabiduría popular, amiga. Cantos engañan ca verdade, que razón tes. A vellez é triste, pero tamén é fermosa porque se chega a ela. Nunca tanta verdade escoitei xunta. Vai a tarde me regalastes, Felicita e Pablo. A verdade é que non sei como pagar tanta aprendizaxe, tanta sensibilidade, tanta retranca. De corazón, grazas eternas a Rieiros.